Son Fran Alonso, son director de Xerais, levo no mundo da edición 30 anos, moitos anos. Eu procedía do ámbito do xornalismo, pero a raíz dunha proposta naquel momento director de Xerais, Víctor Freixanes, pois entrei na editorial para ocuparme do ámbito da edición, que naquel momento se chamaba Ocio, non? O ámbito da edición de Ocio, que eran os libros de turismo, os libros de roteiros sobre a natureza, guías da natureza, é dicir, aqueles libros que estaban relacionados co campo do coñecemento, non? E sobre todo para o ámbito das guías. E así, desempeñando esas funcións, estiven ata o ano 2001, se non me equivoco, ou 2000-2001, logo asumín a subdirección para edición xeral, e asumín tamén a área literaria, é dicir, pasei a facer edición literaria e non tanto a edición de ocio, aínda que xa incorporar algunhas coleccións como Xabarín, que era unha colección literaria e unha colección moi emblemática da editorial con anterioridade, pero a partir de entón comecei a realizar todo o ámbito da edición literaria. Posteriormente, pois en torno ao ano 2010, creo, se non me equivoco, asumín tamén o labor das redes sociais, é dicir, levei redes sociais ata o ano 2018, que foi cando xa me incorporei á dirección da editorial. A editorial naceu como editorial xeralista, é dicir, naceu coa vocación de publicar todo tipo de libros e de cubrir os ámbitos e os campos máis diversos nun momento en que tamén era necesario para a cultura galega e para o ámbito da edición. Xerais, por falar un poquinho da evolución, naceu moi ligada ao libro educativo e tivo un gran despegue enorme, porque foi capaz, pois a partir do ano 79 e durante os anos 80, de facer unhas propostas educativas moi innovadoras, moi renovadoras, cun equipo de xente ligada a esa renovación moi solvente, e con prestixio pedagóxico naqueles momentos. E a partir de aí, Xerais pegou un gran despegue e un crecemento que levaron a editorial a situarse un pouco no momento en que está hoxe, que sendo líder do mercado galego. E o que ten relevancia é, sobre todo, a edición literaria, a edición xeral, pero moi especialmente a edición literaria. E un pouco ese o traxecto que Xerais fixo desde a fundación ata agora a grandes rasgos. Na actualidade, a edición literaria ten dous ámbitos, un o infantil e xuvenil. Da edición infantil destacaría a colección Merlín, que renovamos hai moi pouquiño, e da edición xuvenil a colección Fora de Xogo, que é unha colección dirixida a público adolescente, sobre todo, aínda que non só, lógicamente, e que tamén, fixemos un redeseño recente para adecuarnos tamén ás demandas das lectoras e lectores. E logo, na edición literaria, eu creo que o máis destacable é a colección narrativa, porque é unha colección que ten moitos anos, pero que tamén no 2019, se non me equivoco, reformamos, aumentamos o formato, reformamos o diseño, creo que é unha colección moi importante para a editorial, é dicir, ali onde se publica o Premio Xerais de Novela e onde se pode ver a trayectoria da editorial, desde os principios dos 80 ata agora. A totalidade dos títulos que Xerais publicou está perto dos 4.000 títulos, é dicir, está nestes momentos alrededor dos 3.800 títulos. Quizás sobrepase un poquinho os 3.800, estamos moi perto dos 4.000 títulos ao longo de toda a historia, que se dividimos en anos, realmente nos dá unha media de 90 títulos por ano. E o número de títulos, visibles en catálogo, que están vivos, é dicir, o número de títulos vivos que poden atoparse, que se poden solicitar, son alrededor de 1.400 títulos. 1.400 títulos, deses casi 4.000 siguen vivos e seguimos aportando novidades todos os anos. O catálogo tende a reducirse con respecto a como era, poñamos por caso, hai 20 ou
ou 30 anos ou 25 anos, non? Porque a logística hoxe é moito máis complicada, é dicir, daquela era moi fácil ter en almacén pois, un número enorme de títulos, pero hoxe en día é moi complicado manter vivos nun almacén que cobra por exemplar almacenado. O catálogo abrangue todo tipo de autores, non? É dicir, desde títulos clásicos de Manxos de Queizán, poñamos por caso, ou Manolo Rivas, ou pois, premios xerais de Darío Xancabana, por exemplo, por citar unha persoa que faleceu este ano, a pois, Coidadora, por exemplo, dunha autora que gañou o premio xerais hai 2 anos, ou pois, títulos de Yolanda Zúñiga, ou pois, o premio xerais deste ano de Berta Dávila, Os seres queridos, non? Dicir, eu creo que é moi amplo o espectro e o perfil de autoras e autores que compoñen o catálogo. O século XXI é un século bastante distinto pola irrupción das tecnoloxías da comunicación e, sobre todo, porque o modelo editorial está en continua transformación, non? É dicir, de feito, digamos que eu creo que ningún editor ten moi claro cal é o futuro que vai, digamos, consolidarse ou que é o que nos depara o futuro, non? É dicir, o libro digital está aí, e nos desde Xerais editamos xa todo sistemáticamente en papel e digital, pero, por exemplo, tamén están outros fenómenos como o audiolibro, que, digamos, en lingua galega polo momento é moi incipiente, moi costoso e aínda moi difícil de rentabilizar, é dicir, digamos, as probas que fixemos non fomos capaces de rentabilizalas, pero hai pois, outros fenómenos que acompañan a eso, como o podcast, como o libro interactivo, e todo que aporte a inteligencia artificial e a realidade aumentada, que, sin dúbida ninguna, van crear novas formas, non só de editar, sino novas formas tamén de comercializar e de vender. O labor do editor do século XXI é un labor de estar moi atento ao que sucede ao redor, de manter, digamos, moi claro o concepto do que é literatura e do que deixa de ser literatura, que ás veces non é fácil, porque tamén a literatura ten un ámbito digital, un ámbito electrónico que é de exploración, é fronteirizo, é de hibridación, non? Dicir, e a hibridación ten que estar tamén presente na edición, pero sí ten que ter claro que é literatura e ten que facer tamén unha aposta clara pola literatura. Ten que ser alguén moi atento a como evolúe a realidade, como evolúe a tecnoloxía, e, sobre todo, pois, con esa capacidade de adaptarse aos novos tempos, non? Ata que, digamos, haxe un modelo que se consolide, que probablemente o haberá, e que dure, que se estabilice, que dure un certo tempo, non? Algo fundamental para unha editorial, para un selo editorial, é conseguir, digamos, un perfil definido, visible, non? Aínda que é certo que os selos se dilúen, digamos, no ámbito da nova comunicación, os selos se dilúen moito máis do que se diluían antes, son máis líquidos, son menos recoñecibles, teñen máis importancia os textos e os autores, e tamén as recomendacións, pero pola experiencia de Xerais, dicir, a marca é fundamental, non? Dicir, Xerais tivo a capacidade de crear unha marca moi potente que hoxe en día pois, funciona como aval de garantía, non? E eu creo que para as editoriais é moi importante crear un perfil que sexa recoñecible, non? Cando eu asumín a dirección foi un dos principais retos, non? Cambiar, digamos, os deseños, cambiar os formatos, intentar chegar a novos públicos ou revalidar os públicos, lectoras e lectores, a partir dos novos deseños. Por qué? Bueno, pois porque na era da sociedade digital, digamos, o valor do papel é precisamente
revalidarse desde a forza que ten, desde o cuidado das capas, das portadas, dos diseños, das ilustracións, das fotografías que se empregan, da encadernación, do libro como obxeto, todo aquilo que o fai moito máis apetecible frente á oferta digital. De feito, unha das cousas que fixemos foi aumentar o formato, porque competir nas librerías é importante, se nós temos un libro en galego e resulta que ese mesmo libro está en castelán ao lado, cun formato máis visible, máis grande, pois estamos perdendo, digamos, impacto diante dun posible comprador ou compradora, non? Pero ao mesmo tempo tamén quixemos que o formato máis grande, que inicialmente máis atractivo, porque está, digamos, o mercado tendendo a formatos máis grandes, non resultase un impedimento. Por iso cambiamos o papel, o que fixemos foron libros de narrativa que non son pesados, é dicir, que podes ter na man e non pesan, porque co papel anterior que tiñamos e un formato máis grande resultaría incómodo mantelos na man, porque a man acabaría cansa. En cambio, con novo tipo de papel que utilizamos, que é un papel de moi alta calidade, pero ao mesmo tempo un papel moi pluma, que pesa moito menos, pois é un papel que permite ese descanso da man, e que non, digamos, resulta que levas 2 libros e xa estás canso. Hai másters en edición, algúns prestixiosos, que, digamos, en moi boa medida nutren tamén o mercado editorial, a industria editorial. É certo que no caso da industria editorial galega menos, porque agora houbo un máster na Universidade de Santiago, que non sei cantos anos durou, pero xa hai anos que non existe, non hai nas universidades galegas ningún tipo de mestrado, pero sí que é certo que, digamos, otorga aos universitarios unha formación importante e especializada, que é unha certa garantía a hora da contratación de persoal, non? É dicir, cando ves un currículum ou outro, pois evidentemente a experiencia editorial ou o coñecemento do mundo editorial pois influe decisivamente. O que sí creo é que un grao en edición debe conlevar tamén estudos literarios, non? É dicir, porque evidentemente, digamos, a base fundamental da edición é a literatura, e sin coñecementos literarios pois é realmente difícil editar, non? Porque editar tamén supón elexir, apostar, seleccionar, intervir, aconsellar, e todo eso é posible cando hai un coñecemento do que é a literatura, dos textos, digamos, unha sensibilidade estética, un coñecemento de outras literaturas, do que se fai en outros lugares, e eso non é estrictamente edición. Bueno, os asentos literarios en Galicia hai, pues, diría, 7 ou 8 anos eran moi pouco frecuentes, non había moita xente que tivese asentos literarios. Hoxe en día é moito máis frecuente, xa hai moitas autoras e autores que teñen axente, e digamos que para o punto de vista contractual son moi eficaces. Pero, ao mesmo tempo, ás veces tamén é certo que establecen como unha intermediación que dificulta, digamos, o diálogo coas autoras e autores. A min gústame manter a relación personalizada, a marxe de que exista un axente, manter tamén un diálogo directo co texto. O que é a promoción da literatura galega no exterior é mínimo, é dicir, prácticamente non existe. Non existe nin en torno a axudas públicas, que son moi pequenas, pero sobre todo non existen con respecto á presenza do libro galego no exterior a través, digamos, de algunha institución que nos represente. O Instituto Rosalía de Castro, que é algo que está contemplado na lei do libro, que desde o ámbito da edición ven reclamándose desde hai moitos anos, non acaba de crearse nunca, non? É dicir, e iso sería fundamental para poder vender dereitos fora, non? Porque, ademais, o curioso é que cando se intentan vender dereitos, se consigue vender dereitos, é dicir, interese hai, o problema é que o que non temos é apoio institucional, non? É dicir, de feito, bueno, este ano a Asociación Galega de Editoras decidiu acudir ás feiras internacionais en solitario, é dicir, sin apoio da Xunta de Galicia. E por qué?
pois porque todos os anos as institucións, todas as institucións, dicir, o gremio dos editores en Valencia, en Euskadi, en Cataluña, dicir, digamos, a administración pública leva un stand, paga ese stand e o pon a disposición dos editores, que son os que rotulan, atenden e están, digamos, facendo a relación nas feiras internacionais. Pois no caso galego non é así, dicir, rotula a Xunta, atende persoal que a Xunta contrata e que maiormente descoñece o mundo editorial galego e as editoras galegas apenas teñan presenza nese stand, non? A nosa presenza habitualmente non é moi grande, dicir, nos este ano a Frankfurt estamos xa inscritos na feira, levaremos pois un número determinado de libros, pero non é moi grande porque Xerais, polas súas características, digamos, o seu principal liderato o seu liderato é en torno ao mercado interior, é dicir, non somos líderes en Galicia precisamente pola aposta que facemos polo mercado interior. Un dos retos que eu me propoño é apostar pola divulgación, e na divulgación é moito máis fácil atopar divulgación traducida, porque nós non temos tradición en divulgación, non? Pero non queremos apostar pola traducción en divulgación, queremos apostar pola divulgación propia para crear, digamos, unha tradición aínda inexistente que logo dé a pé a que eso se consolide como unha tendencia, non? Nestes momentos a aposta é unha aposta moi pola literatura galega, polos autores galegos, polos autores de coñecemento, pola ciencia en lingua galega e feita desde Galicia, pola divulgación feita desde Galicia. En estes momentos a aposta que estamos facendo polo ámbito literario e polo ámbito infantil e juvenil é moi potente, acompañada tamén da divulgación, non? Para manter unha editorial viva tamén é necesario apostar por novos autores, novas autoras que revaliden o catálogo, que o manteñan vivo e que o proxecten, non? Desde Isaac Gaspardo con Edicións do Castro, por exemplo, que foi capaz de crear esa colección titánica que é Memoria. Eu creo que tivemos moitos referentes en cada época que foron os que ao longo do tempo foron constituindo a base da edición en cada momento. Pois eu que sei, pois durante os anos 20, desde os anos 20 ata os anos 30, pois o Ángel Casal, o alcalde de Santiago, posterior alcalde de Santiago, pois creou as editoriais Lar e Nós, que probablemente sin eso non se entendería o que viu despois, non? É dicir, despois da Guerra Civil, pois a aparición nos anos 50 da editorial Galaxia fundamentou, digamos, que a cultura galega seguise existindo documentalmente e literariamente, non? Pero logo xa, pois, eu que sei, nos anos finais dos 60, non sei exactamente as datas, ata a democracia, Castrelos de Álvarez Blázquez foi a editorial que popularizou os libros, non? A que logrou que os libros percorrían as feiras, é dicir, algo que hoxe sería impensable, percorrían as feiras con furgonetas, non? É dicir, e aí popularizaron os libros facendo tiradas hoxe insólitas, é dicir, 2.000, 3.000 exemplares. Hoxe non somos capaces de vender 2.000, 3.000 exemplares dun libro normal, é dicir, aquilo foi un logro enorme, non? E logo xa no ano 79, pois naceu Xerais, non? Que supuxo, digamos, a modernización nunha época distinta, na época da democracia, non? Quizáis Xerais, por poñer un exemplo que non sei se é axeitado ou non, pero foi un pouco para a edición galega como foi o País para os medios de comunicación en España, non? Que naceu a principios da transición e, digamos, logrou modernizar o ámbito da información. Pois Xerais foi igual, é dicir, foi a editorial que naceu coa democracia e que logrou modernizar o ámbito da edición en Galicia e, sobre todo, actuar como un motor de propulsión, non?